Yolanda Díaz, ministra de Traballo e vicepresidenta segunda do Goberno, moitas grazas por estar aquí, benvida. Un placer, gracias. Vimos dunha semana, chea de asuntos, moi complexa, na que no Congreso asistimos a unha nova derrota do Goberno nunha votación, con 2 deputados de Sumar que se descolgaron da votación que tiña o grupo pensada. Non é estrano que o Executivo contribúa a facer decaer unha norma que impulsa o propio Goberno? O Executivo non fai iso, quen decae as normas no noso país son as dereitas do país, que golpean permanentemente ao conxunto dos españois. Estamos nunha semana, en varias semanas, nas que estamos a ver como o Partido Popular, Vox e outras dereitas con nomes diferentes están golpeando ao conxunto do noso país. Fíxese, Alfonso Rueda está pedindo, e eu o apoio, a transferencia da xestión dos permisos de traballo no noso país, como competencia autonómica galega. E a min gústame que o presidente da Xunta de Galicia faga iso. Isto mesmo defendeuse esta semana con unha delegación de competencias que está recollida nun estatuto de Cataluña. E o Partido Popular votou en contra, é dicir, están cheos de contradicións. Estamos diante dunha oposición que cree que golpeando ao Goberno de España vai avanzar na conquista do Moncloa. É xustamente ao revés. É dicir, estamos diante dun Partido Popular que está completamente secuestrado pola extrema dereita. Digo máis, Feijóo é o combustible que precisa Vox. Por tanto, creo que non é así. Sinto decir isto, ademais, eu apoio a reivindicación que fixo o presidente da Xunta en cumplimento do Estatuto de Autonomía galego para, efectivamente, transferir a competencia para os permisos de traballo en Galicia. Conta co meu apoio, pero claro, a incoherencia é absoluta, porque ese discurso choca de frente con quen manda no Partido Popular, que é a señora Ayuso e o señor Aznar. Por tanto, claro que ten que resolver as súas contradicións o Partido Popular, pero estamos diante dun Partido Popular profundamente inútil para a vida da xente do noso país. Creo que o presidente Rueda pode atopar resistencias en Madrid con esta petición? Non teño ningunha dúbida. Non se pode ser á vez dúas cousas. Digo isto porque é unha petición que fai o presidente da Xunta e eu estou completamente de acordo con ela. Pero claro, isto é o que se debatía esta semana no Congreso dos Deputados, unha parte desa reflexión. Estamos diante dun Feijóo, vaime permitir, Feijóo marchou para Madrid como moderado e hoxe é un auténtico radical en España. Non hai moderación na figura do señor Feijóo. Insisto, está secuestrado absolutamente por Vox. Fíxese, un Partido Popular no que na súa ponencia política non é que fora morno coas políticas migratorias, é que di cousas peores que Vox. Un Partido Popular que di que eles queren unha migración non africana, pero sí migrantes doutra clase, non? Bueno, isto é o discurso de Vox, un Vox que o que quere é votar a miles e miles de seres humanos do conxunto de España. Este é o problema que temos. E eu afirmo aquí, absolutamente convencida, que dende a extrema dereita o señor Feijóo non vai chegar nunca a Moncloa. Neste debate no Congreso escoitábamos a Miriam Nogueras falar de que Cataluña estaba desbordada pola migración. Síntese cómodos cun socio de goberno que fai este tipo de declaracións ou que ten esta postura que vai un pouco na liña do que estaba agora referíndose sobre a inmigración? O goberno o que ten que facer é gobernar e dialogar. Isto é a democracia, non é sentirse cómodos, é que a democracia consiste en acadar consensos e sermos capaces de incorporar unha síntese entre distintas posicións políticas. E volvo a dicilo, non van voltar as maiorías absolutas, afortunadamente, a España, non vai voltar o bipartidismo e, polo tanto, o que queda é entenderse. E isto é o que temos que facer, pero con todas as formacións políticas, co Bloque, con Esquerra, con Sumar, co PSOE, co PNV, en fin, con Junts, co PP. A mí me gustaría ter que negociar co PP, pero si isto é a política. Eu acabo de ter un acto co alcalde da miña cidade, que é do PP.
Isto é a política. O que pasa que o que estamos vivindo no Congreso dos Deputados é a política da destrucción, é a política de Trump, é a política que afasta a cidadanía da cousa pública, é a política que destrue a democracia. E nesta tese está o señor Feijóo. Antes de volver á aritmética no Congreso, vou aproveitar que estamos falando de inmigración, porque Feijóo onte falaba de que o buenismo no aspecto da recepción de inmigrantes debe rematar, o que agora facía referencia na ponencia do Partido Popular, na que se falaba dunha inmigración máis parecida á cultura española. E isto, literalmente din na súa ponencia que non queren migrantes africanos, como di Vox, e queren migrantes, vamos dicilo claro, ricos. Isto ven tamén no contexto no que Vox fala de expulsar migrantes. Entón, eu quería preguntarlle se a esquerda ou o goberno chega tarde a este debate, porque ao final parece que estamos nuns marcos que asentou Vox ou quizás o Partido Popular, pero que o goberno parece que ou chega tarde ou non logra Humildemente creo que a mensaxe. extrema dereita no mundo foi quen de entender a crise de identidade que temos na conxuntura do mundo hoxe. Isto é o que está pasando no mundo. A extrema dereita entendeu ese sentimento, esa crise de identidade que estamos a vivir. Estamos a vivir en todo o mundo guerras, medos, incertidumes, e é verdade que a extrema dereita conectou con esa parte da realidade, pero non é unha misión do goberno, é das sociedades contemporáneas. É perigosísimo. E é verdade, que creo que é a pregunta que me fai vostede, é que temos que actuar. Fíxese, en España, máis do 50% da mocidade non vota. E non é verdade que a mocidade española señan mozos e mozas de cristal, non é verdade. Todos os inquéritos din, todos os seus tamén, din que a mocidade española está altamente comprometida, mudaron os seus valores, traballan, cuidan os homes, por exemplo, aos seus fillos e fillas, teñen compromisos, están corresponsalizados co medio ambiente. Sin embargo, o 50%, máis do 50% dos mozos e mozas españois declinan votar. É dicir, non se sinten interpelados pola democracia. E isto é gravísimo. Isto é unha pregunta un pouco total, pero que pode facer a esquerda ante isto? Porque estamos non nun é a esquerda, escenario... é a sociedade. Cando eu digo que o maior problema que ten o noso país é a desafección ciudadana, fíxese os datos do CIS, máis do 85% dos españois din que a política é un problema. Non din o 30, nin o 40, din o 85%. Isto é unha quebra absoluta non só da democracia, sino dos valores de civilización que necesitamos para seguir progresando. Por tanto, o que creo que temos que facer dende o goberno, pero dende todas as institucións, é recoser, reencontrarnos coa cidadanía. Cando o Congreso dos Deputados compórtase, como ven sendo habitual, non? Nun altavoz de gritos e de insultos, o que está a facer é alonxar a cidadanía da cousa pública. Fíxese, hai 15 días, o debate da reducción da xornada laboral. Penso que casi en 2 anos foi o único debate cercano a 4 horas de duración no que se debatiu de distintas posicións, con rigor, con seriedade, sin insultos, con un debate que falaba da vida da xente, de descansos, de salarios, de productividade, de horas extras, sin insultos. É dicir, é posible practicar outra política en España. Pero cando todo é ruído, o que estamos a facer é alimentar a extrema dereita. Os poderosos non necesitan as institucións, pero a xente normal necesita respeto institucional. As institucións son as escolas dos nosos fillos e fillas, é a sanidade pública, é a xustiza, é o traballo que fan vostedes. As institucións son un todo. E isto é o que hoxe, a pregunta que vostede facía, está
bueno, tamizada absolutamente pola extrema dereita, que, por certo, está ben organizada no mundo, e que é verdade que ten un nome en España que se chama Vox, pero que ten moitos nomes ao longo de todo o percorrido do mundo. Falábame do debate da reducción da xornada laboral. É un debate que chegou para vostedes en sumar demasiado pronto o Congreso? Necesitaban atar antes os apoios para que saíse adiante? Non, chegou 2 anos despois. Eu creo que vai tempo de abondo. Non, ao revés. Eu creo que os sindicatos tiñan razón. E, por tanto, o que fixemos foi o que tiñamos que facer. Poñer un debate de país aberto, con miles de traballadores fora e con unha cidadanía que estaba activa escoitando ese debate. É dicir, a cidadanía ten interés pola política de verdade. Por tanto, non solamente é un debate temprano, é un debate tardío. Pero, sin embargo, non había eses apoios. Quero decir... É unha derrota parlamentaria cunha grandísima victoria social. E dígolle xa que esta batalla ímola gañar, estou convencida. Digo poucas cousas, pero estou convencida de que ímola gañar. Por certo, este martes que ven vai apróbase no Consello de Ministros o control horario por trámite de urxencia. Que pretenden con este Real Decreto? Bueno, pois o que pretendo é garantir que unha das pezas fundamentais desa lei que a garante de facer realmente eficaz a xornada que xa temos hoxe no noso país, que legalmente de 40 horas, pero na mediana do noso país está en 38,2 horas, en Galicia un poquinho máis, 38,4, seña efectiva. O problema que ten o noso país é de horas extraordinarias sin retribuir e sin descansar. Cando cheguei ao Ministerio de Traballo, 13 de xaneiro do ano 20, facíanse en España 6 millóns de horas extraordinarias á semana sen retribuir nin descansar. Grazas á tarefa da Inspección de Traballo, reducímolas a 2,5 millóns á semana. Pero pense vostede que o coste fiscal deste traballo da inspección é moi elevado e queda moitísimo por facer. Por tanto, esa peza que era a que realmente combatía a patronal española non tiña problemas coa reducción da xornada laboral. O que non quería era o control horario. E como vostede sabe moi ben, o Reino de España foi condenado xustamente porque o noso rexistro, o coñece moi ben, non é eficaz, non é obxectivable, non é, non garante o exercicio da legalidade do noso país. Por tanto, o que estou a facer é dar cumplimento ás resolucións que emanan da xustiza europea. Pero, insisto, a patronal española, se eu quitara esa peza desta norma, non tería problema coa mesma. Bueno, esta norma non ten rango de lei, é unha norma con rango de reglamento e, bueno, como estou dicindo, estou cumprindo a miña palabra. Fala de diálogo cos sindicatos, pero non con patronal. Está fallando esa parte? Non, é absoluto. Teño varias mesas de diálogo social, unha moi importante, por certo, casi ao carón en novembro son os 30 anos dunha lei moi importante, da Lei de Prevención de Riscos, e están a traballar na mesa de diálogo social como sempre. Pero é verdade que, a patronal española fai política tamén. É dicir, aquí hai unha grandísima contradicción, porque cando lle estou a dicir que a patronal española non ten inconvinte coa reducción da xornada laboral e si co control horario, e que efectivamente o que quere a patronal española é ter traballadores siervos. Por certo, nestes días nos que lamentablemente creo que o señor Garamendi cometeu un erro gravísimo, non só polo seu machismo nas súas palabras, senón porque, claro, comparar a reducción da xornada laboral co señor Alcaraz, que, en fin, con todo os parabéns para o señor Alcaraz, e non saber do que está a falar nin coñecer como é o traballo no noso país, e ben que o sinto, pero debe de saber o señor Garamendi que en España temos un problema severo que ten que ver coa saúde pública, ten que ver con as enfermidades, con moitas razóns vencelladas ao estrés, ás xornadas
brutais que ten a xente e con unha especie de malvivir, non? A mí me gustaría unha patronal moderna, comprometida con eses empresarios e empresarias que non cumplen coa lei. Volvendo á votación no Congreso sobre a reducción da xornada, foi chamativa a ausencia do presidente Pedro Sánchez nesa votación. Meses antes referírase ao ministro Cuerpo, bueno, deixara a entender que o PSOE o mellor non estaba aínda preparado para abordar este debate. Sinte que esa parte do goberno deixou caer a reforma neste momento, a reducción da xornada laboral? En absoluto. O presidente do goberno ten un compromiso firme coa reducción da xornada laboral, pero é verdade que Sumar sempre ten que tirar do Partido Socialista. É verdade que vostede coñece ben que no debate electoral houbo unha pequena discusión entre Pedro Sánchez e eu mesma en torno á xornada laboral. E é verdade que dende Sumar costou moito incorporar eso no acordo de goberno. E é verdade que hoxe o presidente do goberno sabe que é unha bandeira de modernización do tecido productivo do noso país. E é verdade que cando consigámolo, o Partido Socialista vai presumir da reducción da xornada desa que é certo, hai unha parte, o señor Cuerpo e outras partes do goberno, bueno, que sempre están do lado equivocado da historia. Son 3 derrotas importantes no Congreso neste mes. Eu queria preguntarlle... Eu creo que é unha derrota da política. A responsabilidade, non. O goberno de España fai moitas cousas mal, pero fíxese, o decreto das renovables era un decreto que servía para descarbonizar a economía, pero algo moi importante, democratizar a enerxía, favorecendo a enerxía distribuída en España. E unha cousa clave para os cidadáns do noso país, baixar o precio da factura da luz. O goberno fixo o que tiña que facer. Agora ben, as formacións políticas que votan contra o seu pobo teñen que explicalo. Aquí non fallou o goberno de España. O goberno de España fixo o que tiña que facer. A segunda votación, reducción de xornada, digo mesmo, como é posible que seña unha materia transversal na que os votantes de Junts nun 72%, 72%, din que queren que Junts aprobe esta norma. Os votantes do Partido Popular, de Vox, queren que se aprobe esta norma e como é posible que os seus partidos voten en contra. Eu este verán que estiven na miña terra en Galicia, viñan un montón de votantes do Partido Popular e dicíanme, vicepresidenta, son votante do Partido Popular, pero eu quero que os permisos e a reducción da xornada salgan adiante, e que as políticas que fago eu son políticas de país, son cousas serias. Son para a xente que lle vota ao Partido Popular e para os votantes de Sumar e para a xente de ben deste país. E como dixen co debate da reforma laboral, coas cousas de comer, coido que non se xoga. Por tanto, teñen que dar contas eles. E esta terceira votación teñen que explicala a eles. Como é posible que o mesmo Partido Popular de Rueda, que pide a transferencia das competencias, dos permisos laborais das persoas migrantes, ese mesmo Partido Popular vota en contra dunha parte semellante no Congreso dos Deputados. Como é posible que o Partido Popular de España, o señor Feijóo, que é galego, dé unha orde para maltratar a cidadanía galega votando en contra dunha quita dunha débeda que no caso galego supera os 4.000 millóns de euros e que está golpeando aos galegos e as galegas. E que 4.000 millóns de euros de quita, de condonación da débeda en Galicia teñen que ver coa vida das nosas fillas e fillos. Son escolas públicas. É a sanidade pública galega. É a dependencia. Esta é a contradición. É dicir, estamos diante dun goberno que fai cousas positivas para o seu país e unha oposición que está xerando un problema real de institucionalidade. O Partido Popular que vin no debate da xornada, é o que quero. O señor Bravo non falaba de productividade, de absentismo, pois ben, isto é a política. Por que non quixeron negociar conmigo estas cuestións antes de chegar aí? Un Partido Popular, por certo, que negouse institucionalmente a sentarse comigo para falar de isto.
E esta xente ten que sabelo. Falamos de 3 votacións nas que o goberno ao final evidencia que non ten os apoios necesarios, porque son 3 votacións moi importantes para o goberno para continuar a súa xenda e seguir a súa xenda. Faltan apoios e tamén ou se busca retratar os rivais, a oposición, ou non apoiar estas medidas? Eu creo que nós temos que... O que quere a xente progresista deste país é vernos loitar por un país diferente. A xente sabe o que fago eu, sabe o perfectamente, e sabe que imos gañar a reducción da xornada laboral. Entón, o que necesitamos é darlle pulo ao goberno de España. O que non pode ser é estar no goberno, bueno, sin facer nada. Son dúas estrategias diferentes. Eu comparecín o día que faleceu o meu pai falándolle claro ao presidente do goberno. Xiro contra a corrupción e xiro social. É dicir, hai que camiñar. Porque isto é o que entende moi ben a xente. O que non ten sentido é que, bueno, como temos unha maioría complicada, non avanzar. E non é verdade. Nos permisos retribuídos, por certo, unha norma, hoxe España é un dos países nos que temos o maior nivel de permisos retribuídos e permisos en xeral da Unión Europea, bueno, pois se me decía dentro do goberno, lembre vostede que levo peleando para que salga adiante esta medida dende a legislatura anterior, se nos decía pola parte socialista que non contábamos con apoios, e non era verdade. Vostede pensa que aínda hai tempo para recabar apoios e impulsar Teño esta clarísimo. Digo poucas cousas, pero cando digo algo que estou convencida. Vamos, non teño ningunha dúbida. Seguindo co tema dos apoios no Congreso, o martes expira o prazo constitucional para presentar os orzamentos. Cando ten pensado o Goberno facelo? Este tema é da ministra de Facenda, estamos traballando no teito de gasto agora mesmo, bueno, é a súa competencia, pero se non somos quen, non formalmente nestes intres se prorrogarán, pero estamos nunha negociación en uns orzamentos que se van presentar. Por tanto, o Goberno, e vostede sabe ademais que dende Sumar fomos claro, dixemos, fíxese a distinta estrategia. É dicir, o Goberno ten funcións que son constitucionais. E eu dixeno claro, e Sumar dixo claro, sábeo moi ben vostede dende o exercicio pasado. Hai que presentar os orzamentos, e imos facelo. Que despois hai partidos políticos que facendo puro partidismo votan en contra, pois que llo expliquen a cidadanía. Acabo de estar da miña cidade. Eu defendo a construción dun dique seco cuberto. Estou disposta, pero claro, para eso necesitamos avanzar nas políticas públicas. E para eso, bueno, temos que ter oposición que este á altura do seu país. É un exemplo de que non é responsabilidade do goberno. O goberno fai cousas mal. Claro que fai cousas mal. E mire, se me permite, eu ás veces digo, bueno, se tiveramos unha oposición, non? Eu creo que é útil, o país pode... A forza que ten hoxe a oposición é brutal. A pregunta que eu me fago é por que non empregan esa forza en positivo a favor do seu país. Hoxe o Partido Popular, se se senta a negociar conmigo, pode obter o que ensinei, non? O documento de Junts, o proceso, o maior momento de modernización das pequenas empresas e dos autónomos no noso país. Por que non xoga ese rol o Partido Popular? Por que non o fai? Nos permisos retribuídos estaban na súa man. É dicir, é verdade que aquí votaron a favor, pero é verdade que eu estaría disposta a negociar calquera mellora aí. É dicir, isto é a política. Se un vai á política para golpear ao goberno do Partido Popular, dende o Partido Popular, pois se converte nunha formación absolutamente inútil. Eu nunca fixen eso. Nunca na miña vida. Me ensinaron na miña casa que coas cousas serias, en fin, non se pode andar así. Entón, bueno, eu creo que, insisto, cometendo erros, que o motor de arranque non está no que estamos facendo, eu digo claramente, humildemente, dende Sumar. É dicir, é un país que avanza. E que me gustaría a min?
pois que Galicia avanzara, que fora un país moderno, que fora a vanguarda e que fora pois unha Galicia próspera e con futuro. Eso é o que me gustaría. Volvendo aos orzamentos, que o presidente dixo que se seguiría adiante en caso de que non seguisen adiante, pero, claro, aquí entramos un pouco na problemática de que son orzamentos prorrogados dunha legislatura anterior, cunha composición do Congreso distinta. Vostede ve viable que se poda continuar nese escenario? Eu creo que os orzamentos é a norma máis importante dun goberno. E é verdade que é complexo, non? A realidade, insisto, que temos no Congreso dos Deputados e das Deputadas. Agora ben, o Goberno de España vai seguir gobernando. Eu este mércores reúno a Comisión de Expertos e Expertas do Salario Mínimo Interprofesional, que é unha historia de éxito, a pesar do Partido Popular e a pesar dun señor Feijóo, que hai escasos días ou semanas, xa lle dixo a toda España que el non iba a subir o salario mínimo. Bueno, pois nos imos seguir mellorando a vida da xente. É dicir, pódese gobernar? Sí. É o acaído? Non. Pero si temos enfrente un muro, pois eu creo que temos que ter a responsabilidade de seguir facendo o ben polo país. Agora ben, o que lle dixen ao presidente do goberno, con xiro social. Porque creo, honestamente, que eso é o que a ciudadanía progresista precisa de nós. Cando subimos o salario mínimo, fíxese, en Galicia ven mellorada a súa vida polo salario mínimo 136.000 persoas. Non é pequena cousa, Fíxese se a política importante. Sí, falaba dese xiro social necesario e tamén antes referíase a como lle reclamou a parte socialista do goberno que actuase fronte á corrupción. Es durísima, sí. Quería preguntarlle si cree que o que fixo ata agora é suficiente e tamén se cree que bueno, pois agora vemos que o entorno familiar do presidente pois pode sentarse no banquillo, en fin, unha situación que está asfixiando un pouco a esa parte do goberno. Cree que isto vai afectar o futuro da legislatura? A corrupción afecta e moito, moitísimo, a todas as formacións políticas. A corrupción corroe a democracia, por eso hai que atallala. Fíxese, dixen que tolerancia cero coa corrupción e dixen que había moitos países da nosa contorna nos que non había corrupción e que había países, sobre todo o sur de Europa, que temos un problema gravísimo coa corrupción. Algo estrutural? Non. Dixen algo máis, con datos, con inquéritos. O problema da corrupción en España non é administrativa. A corrupción está no ámbito político. Eu sei que cada vez que digo isto non lle gusta aos políticos, pero son datos. E dixen tamén nesa comparecencia en malas condicións pola morte do meu pai que non se tiña atallado a corrupción en España sinxelamente porque os dous grandes partidos, Partido Popular e Partido Socialista, non querían. Como a reforma laboral, 52 reformas laborais que non servían para nada. E chegamos nós e fixemos unha reforma laboral que era o que había que facer. É dicir, é posible atallar a corrupción en España? Claro que é posible. Por que non se fixo antes? Porque non se quixo. Como é posible que o Greco non teña, como coñece vostede moi ben, a día de hoxe 19 recomendacións para España que todavía non se cumpliron? É dicir, o que hai que facer na corrupción é actuar ex ante. Cando chegamos nós, o dano está feito. E non hai unha corrupción de dereitas e unha de esquerdas. A corrupción é corrupción. Entón, fomos claros. Tolerancia cero. Pero fíxese o Partido Popular, que está todo o día falando de maneira frívola da corrupción. Nos presentamos dende Sumar unha proposición de lei para aprobar a constitución dunha axencia pública de prevención da corrupción en España, en todas e en cada unha das administracións públicas españolas, completamente independente e dotada de recursos materiais e humanos. E o Partido Popular votou en contra.
A pregunta é, por que o Partido Popular vota en contra dun organismo que é clave para acabar con ese programa que é decidido en algúns actores políticos e chamado corrupción? Isto pasou tamén esta semana. Pois eu creo que ten que deixar de falar de corrupción o Partido Popular. E para vostedes, que significa tolerancia cero? Digo que agora temos a imputación do fiscal xeral, o que dicía antes, o entorno familiar do presidente que pode estar no banquillo. Son causas o entorno da señora Ayuso, sí, o señor Montoro, e que a corrupción está aí agora, son casos profundamente diferentes todos. A mí non me gusta falar dos casos xudiciais mediáticos. Agora ben, creo que é a pregunta que me está a facer vostede. A instrucción do xuiz Peinado, volvo a dicilo, vaise a estudiar nas facultades de Dereito do noso país. Eu, no meu exercicio profesional, non vi nunca nada semellante na miña vida. E aquí o deixo. E non falo nunca das causas xudiciais. Primeiro, porque creo que, en fin, non aporta nada, e segundo, creo que esta instrucción pola que vostede me está a preguntar, bueno, é un dislate. Manteñen que hai lofer en España. Eu nunca falei desto, eu defendo a todos os profesionais, veño do exercicio profesional, hoxe mesmo pola mañán estaba con compañeras miñas, son unha abogada de exercicio, me apasiona o exercicio profesional, e creo que a comunidade xurídica española é boísima e fai o seu traballo con unha enorme profesionalidade. Agora ben, que hai xuíces e xuizas que interveñen políticamente, teño claro. Hai xuíces togados que salen a manifestarse. Hai xuíces, bueno, que teñen señalamentos 5 días antes das eleccións europeas, neste caso, nunha citación á esposa do presidente do goberno. Isto está pasando en España. Imos ao tema das pulseras antimaltrato. Esta semana publicamos varios artigos, incluso con testemunhas de mulleres contando as situacións de ansiedade que chegaron a padecer, e tamén asuntos que foron denunciados hai moito tempo, que estaban en coñecemento de audiencias provinciais, Fiscalía, Policía Nacional, Garda Civil. O goberno actuou de forma dilixente neste caso? Cree que puido facer algo mellor? Volvo a dicilo, eu creo que hai que facer unha investigación, dende logo, se hai casos nos que houbo perxuizos para as mulleres víctimas de violencia machista, teñen que ser reparadas. Creo que isto é así, e quero dar unha mensaxe de serenidade para as víctimas de violencia machista. Cree que foi utilizado este tema de forma política? É que eu son unha persoa seria, resultaríame moi fácil non facer a política de Itumás, facer xogos non florais, non me gusta nada, porque hai temas, isto como a reforma laboral, ou, bueno, a violencia machista, que a violencia machista non é nin de dereitas nin de esquerda, é violencia machista. E a mí que me gustaría, pois, que as formacións políticas foran quen de non xogar con estas cousas. Eu tento facelo sempre. Veño de facer un acto de encontro co meu alcalde que é do Partido Popular. A mí me parece que a xente o que quere ver é xustamente isto. E despois, claro que hai asuntos nos que temos diferencias e podemos poñelo, non? Diante a ciudadanía. Son partidaria, vostedes o saben, ninguén me fai caso, pero eu estaría disposta a estar aquí co señor Feijóo na Voz de Galicia e ter un debate aberto, sin papéis, con preguntas de vostedes, os profesionais, sobre todo o que pensamos, sobre todo, sobre Trump, sobre que hai que facer coas Nacións Unidas, sobre o salario mínimo, sobre as pensións, sobre as pulseras, sobre a política forestal galega, sobre que pasa coas comunicacións galegas, o que seña. Non teño problemas, creo que ao revés, que a ciudadanía galega e española merece respeto e altos niveis de exixencia democrática que queren ver aos seus representantes políticos, bueno, falando, non? Non teño a sorte de poder compartir esos espacios que serían, creo que, moi bons, non? Anotamos a proposta. Eu sigo dicindo, porque me parece que é interesante. Agora, creo que a xente quere isto e non quere
liortas por temas que son importantes para a vida da xente. Mencionaba agora o señor Feijóo, eu quería preguntarlle pola situación de Gaza, na que esta semana víamos o presidente Alfonso Rueda que facía unha mención velada ao xenocidio, o presidente andaluz Moreno Bonilla tamén o facía, incluso hoxe o presidente de Aragón ia na mesma liña. Que cree que fai que Feijóo non dea ese paso? Que está secuestrado por Vox e pola señora Ayuso, e que lle importa un rábano os dereitos humanos en Gaza. En política hai que ser valiente, ter decencia e dúas cousas, respetar os dereitos fundamentais no mundo. Con isto é fácil. E o señor Feijóo colocouse, e a historia o vai lembrar, no lado malo da historia, no peor. Gaza nos está enxuiciando a todos. Estamos asistindo a un xenocidio en directo, retransmitido por un goberno que, sin lugar a dúbidas, está practicando un xenocidio e que sí, lembremos que o señor Netanyahu pesa unha orde de detención por criminal de guerra. E, bueno, o señor Feijóo, pois aí está, é dicir, ao servicio de Vox. O que non sabe o señor Feijóo que está traballando para Vox. O que non sabe a cidadanía é que hoxe o señor Feijóo acadaría peor resultado electoral que o pasado 23 de xullo. É verdade que foto deste momento, pero isto é o que está pasando. E volvo a dicilo, o señor Feijóo non vai chegar nunca a Moncloa dende posicións de extrema dereita. Vostedes no acordo de investidura co PSOE puñan o recoñecemento do Estado de Palestina como un requisito indispensable. E conseguímolo. Aquí, lémbrame o que falábamos ao principio da entrevista, que Sumar parece que ás veces intenta tirar de algúns asuntos co PSOE. Se me permite, humildemente, dende a legislatura pasada ata hoxe, o motor de arranque do Goberno de España chamase Sumar. Dende os ERTES, a reforma laboral, o salario mínimo, por suposto, lei riders, traballadoras no fogar, toda a política de permisos, toda a política de dereitos humanos, mesmo o envío dun buque onte a Gaza, que sairá estes días, chamase Sumar. Por tanto, humildemente, isto, bueno, creo que esa, non, como esa alma que dá forza ao Goberno de España. É de verdade que facémolo con xenerosidade e polo noso país, pero claro que somos útiles para o noso país. E a Caraiso, todos eses asuntos que enumerou, máis o posicionamento sobre Gaza, non cree que aquí o PSOE patrimonializa un pouco todas estas causas? Dame igual, eu non estou para patrimonializar, estou para garantir os dereitos humanos. Pero sei moi ben o que a cidadanía sabe o que fai cada quen, teño moi claro. No embargo de armas entenden a cláusula que contempla excepcións? Non a excepcións? compartimos, de feito, emendámola. E traballamos duro para unha nova redacción que conseguimos no artigo primeiro e cousas que, fíxese, non podo desvelar nada, pero a nós sempre se nos di, recordo vostede, que ademais é que o seguiu, con a intervención pública da enerxía, aínda estaba Teresa Rivera, se nos decía isto é inconstitucional, non se pode facer, a Unión Europea non o permite, fixémolo. Bueno, aquí pasou o mesmo, na negociación que tivemos co PSOE, todo o que non se podía facer, finalmente fíxose, porque somos xente seria, porque sabemos do que estamos a falar. E é verdade que non compartimos a disposición adicional e imos seguir traballando para que se mude. Pero é verdade que eso sale polo empuxe que ten Sumar. O que pasa é que aquí andarán en conflicto asuntos de defensa, de intelixencia, de protección de datos. Non é perigoso mellor atallar iso cun país que, como ven denunciando... No, ao revés. O que ten que facer España é desenvolver, como di o profesor Draghi, máis que nunca a súa potencia industrial. Fíxese, tiñamos un obxectivo que era acadar o 20% do PIB industrial en España. Estamos moi lonxe. En Galicia, é verdade que temos máis porcentaxe industrial que na media española, estamos por enriba do 17%, pero estamos moi lonxe
desa necesidade que temos de industrialización. Por que digo isto? Porque o enfado que ten o profesor Draghi eu o comparto. Europa ten un gravísimo problema de dependencia, e España tamén, tecnolóxica, enerxética e financeira. E xustamente o que temos que facer é isto, comenzar a termos, como está facendo Navantia Fene, onde viamos Fene Ferrol, que pasamos dunha F80 que era puramente construcción norteamericana a unha F100 que xa é produción netamente española. Isto é o modelo que queremos, para reducir a dependencia tecnolóxica, financeira e tamén enerxética. Isto é o que temos que facer. Esta é a Europa que queremos. Pero tamén son clara, Europa está nunha grave, digamos que, encrucillada. Porque o camiño polo que está dirixindo Europa a señora von der Leyen non vai nesta dirección. O enfado do profesor Draghi era este. Europa ten a oportunidade de despertar ou converterse na Europa agonizante que estamos a ver. E agora quero pasar a un asunto que seguro que vai intentar evitar, pero teño que intentarlo de todos xeitos. O presidente Sánchez anunciaba esta semana que se vai presentar no 2027. Fago a pregunta que xa lle fixeron outros compañeiros. Vostede tamén pensa... Xa me coñece vostede, non traballo así. Estou traballando polo meu país con todo o cariño. Cando eu son transparente, cando tome unha decisión, vostedes van ser os primeiros que coñezan esa decisión. O sea, que estou traballando polo que teño que facer, que seguir gañando dereitos para a xente, e cando esteña noutra posición, non sei se na Voz de Galicia, pero direino, o sea que creo que me coñecen, e non é por escabullir a pregunta, seguramente a moita xente lle interesaría moito, pero non estou nesas. Vou insistir un pouco no plano orgánico, aínda que vostede está sobre todo centrada nas tareas de goberno, non? Pero os partidos aquí en Galicia xa están preparando a maquinaria electoral de cara ás municipais. No caso de Sumar, podemos esperar candidaturas nas cidades, confluencias como houbo hai 2 anos nas anteriores eleccións? Non me toca a mí facer isto, pero voulle dicir algo. A maioría social en Galicia é progresista, cos números. Eu pídolle aos galegos e ás galegas que voten como fan nas xerais, que participen. Que esa é o que quero, eu. Quero unha Galicia luminosa, unha Galicia moderna, unha Galicia que camiñe, unha Galicia que seña o futuro. Eu creo que a Xunta de Galicia goberna o pasado, e o que me gustaría a mí é gobernar o futuro. É dicir, con datos. Teño aí como votan os galegos e as galegas. Pídolles que voten como fan nas xerais, en toda a serie histórica. Galicia non é certo que din os madrileños de nós. Galicia, a maioría social, é progresista. Pero é verdade que hai eleccións nas que os galegos e galegas non van votar. Pois eu pídolles que voten como fan nas xerais, para deconstruir ese mito que hai en nós. Somos progresistas. Eu creo que aquela Galicia, non, hoxe que estamos neste fermoso lugar, pois eu creo que a mellor Galicia, non, que a de Seoane, a Galicia, non, de tanta xente ilustre, non, de, en fin, de Isaac Díaz Pardo, de tantos homes e mulleres ilustres, eu creo que quere abrirse camiño. Por tanto, que voten como fan nas xerais. Nas eleccións galegas do 2024, do ano pasado, falaban da idoneidade de presentarse por separado para mobilizar ese electorado do que falaba, non? Dese electorado progresista, pero o resultado final foi que Sumar quedou fora do Parlamento por quedar debaixo desa barreira que existe para obter representación. Non cree que, ademais vostede, despois da experiencia que tivo con varias confluencias, sería tamén apropiado buscar esas pontes de entendemento con, por exemplo, o PSOE? Eu o que creo é que o que estou a decir reflectiuse nas galegas, non chega co que hai. É dicir, se vostede ve, non, os resultados electorais de toda a serie histórica galega,
vese perfectamente como se vota en toda a democracia galega nas xerais, que a maioría é progresista, e como se vota nas autonómicas, nas que dicíamos na campaña galega que non chegaba co que había, e demostrouse que non chega, así, digamos que así sempre vamos ter dificultades para que haxa un cambio de goberno. Por tanto, a nosa tese é a correcta. Por eso digo que os galegos e as galegas teñen que votar como nas xerais. Digo claramente. A cuestión de, bueno, eu creo que Galicia deu o mellor do noso país. Son unha firme defensora de facer algo clave, que é, bueno, dar esperanza á cidadanía. E sempre digo que as formacións políticas son ferramentas para transformar, por tanto, en fin, non me toca a min dicilo, pero creo que o espello que hai no mundo é demasiado oscuro. E tamén creo que a Xunta de Galicia goberna dende o pasado. E eu quero unha Galicia que goberne o futuro, que saque adiante todo o potencial. Fíxese, vou dicir algo, dende Emilio Pérez Touriño ata hoxe non hai ningunha proposta política para o noso país. Sinto dicilo, pero é así. Dende Touriño ata hoxe non hai nada en Galicia. Cal é a proposta da Xunta de Galicia? Eu digo o que quero facer dentro do Goberno de España. Cal é? Que fai o Goberno da Xunta de Galicia? Que proposta ten? Pois eu quero un país, eu son galega, exerzo de galega todos os días, dende o meu ministerio e no mundo, teño unha filla que é galega e quero a mellor Galicia, que é a Galicia que camiña cara ao futuro. Agora que estamos falando de Galicia, chegando ao final, un asunto que compete tamén a un dos ministerios de Sumar é o envío de menores migrantes non acompañados. A Xunta di que o Goberno obriga a crear ese centro específico en Monforte. Cal é a súa posición? É realmente así, que a Xunta non lle quede outro remedio que constituir este centro? O señor Rueda ten un problema, chámase Feijóo. O Partido Popular Galego nunca tivo problema con recibir a nenos e nenas, nunca. Persoas migrantes, ni nunca tivo problemas con recibir a nenos e nenas saharauis. E hoxe Feijóo está metendo a Rueda nun problema. Porque esos, creo que son 315, nenos e nenas, non que lle corresponderían, é unha causa da humanidade. É unha indecencia que se faga política con isto. E eu estou convencida que o señor Rueda non ten problema. O que pasa que o seu problema chamase Feijóo. Lembre como arrancou este debate por parte do Partido Popular, coa modificación do artigo 35. Bueno, un Partido Popular que mesmo está en contra, está secuestrado por Vox, non? Dos dereitos humanos dos nenos e nenas, pois fíxese, non? Pero a Galicia que vostede máis eu coñecemos nunca tivo problemas con isto. Nin cos nenos saharauis, nin co acollemento de nenos e nenas migrantes. A mí que me gustaría, home, que exerza as súas competencias o señor Rueda. E quedoume coa mensaxe que dicía que está a favor de eses permisos que sexan que reclama a Xunta. Fíxese, xa que me fai esta reflexión, e para polemizar, eu son unha firme defensora do modelo descentralizado do noso país, unha convencida de que canto máis perto están as competencias, bueno, creo que se xestiona mellor. Fíxese, na materia de emprego, son unha defensora, na lei que fixen de políticas activas de emprego, teño un problema legal, pero eu coido que a terceira descentralización, que son os concellos, é dicir, que dende o local, dende o máis próximo, como se cambia a vida da xente. Pero estamos nun profundo risco, porque coa excusa de moitos debates que se están a dar, se está propiciando un proceso de recentralización que eu non comparto para nada. Díxeno outro día, comparecendo diante do Grupo Parlamentario de Sumar. Por tanto, dende logo, se o presidente da Xunta de Galicia quere contar co apoio meu, teno, porque son unha grandísima defensora. E a risco de que o debate que hai hoxe
con excusas partidarias é xustamente que se proceda a unha causa de recentralización que, insisto, eu non comparto para nada. Pois, ministra, moitas grazas por esta conversa. Graciñas, un placer.